A Deputación de Ourense, a través do INORDE, presentará na Feira Internacional de Turismo Fitur 2026, que se celebra en Madrid esta semana, unha ampla programación de accións promocionais co obxectivo de reforzar a proxección turística da provincia como destino diverso, sostible e con identidade propia. A actividade da institución provincial desenvolverase no stand de Galicia, onde Ourense vai contar cun calendario específico de presentacións centradas no turismo rural, termal e no gastronómico e cultural, pero tamén na posta en valor de produtos turísticos consolidados e novas liñas de promoción. A presentación principal, a da provincia de Ourense como destino turístico, será o vindeiro xoves día 22. Ao día seguinte, a Deputación tomará parte na presentación do proxecto de vilas termais e históricas, co obxectivo de consolidar a marca Ourense como referente termal a nivel estatal. Outra das accións promocionais lideradas pola Deputación a través do INORDE serán as presentacións dos xeodestinos Trevinca Valdeorras e o de Terras de Celanova Serra do Xurés. Tamén serán promocionados os entroidos do Oriente Ourensán, festa de interese turístico nacional, Viana, Vilariño e Manzaneda, un dos grandes sinais de identidade cultural da provincia. Entre outras accións previstas, destaca a presentación de itinerarios enogastronómicos de Valdeorras en colaboración con Escapada Rural, orientada a poñer en valor o potencial vitivinícola e gastronómico da comarca como atractivo turístico de primeiro nivel.